Chegou a jefa, chegou a patrona. Eu digo vos de corazón, e digo, hoxe non ven ninguén, co calor que fai, a xente ten que estar na playa, que é onde debería estar eu, ou no río, que é onde debería estar eu tamén, ou na horta, regando, que tamén tiña que estar eu. Que facedes aquí? Non teño máis que facer, lo? Moi boa tarde, miña querida xentiña, xa dixeu que moita Pois, o que dixo eu, somos 4. Non, somos máis. Nieves Álvarez, boas e calurosas tardes, 32 grados, mi madriña querida. Hombre, por fin está aquí a nosa afillada. Boas tardes. Queres vir, non? Vente, home. É que non entra nunca se non lle dou permiso, e ás veces está na porta, chora, eu quero entrar. Pero, bueno, perdeite aí, pero está quietiño, moi boas tardes desde Madrid, tamén con 38 grados, pois miren, Madrid mai como a Rorro, non creo que sea a Rorro que todos pensamos, non, debe ser outra por aí. Moi boas tardes tamén desde Outeiro de Rei, Lugo, cocéndonos a 35. Pois mira, fai máis en Madrid, 38. Moi boas tardes, hola, que tal? Hola, Nuska, desde Zurich. Carmen, desde Zurich tampouco tiñes moito que facer, non? Queres dicir hoxe para estar aquí ás 8. A mí hoxe pareceume super cedo porque Barrilete, deixame estar aquí caxando. Pareceume super cedo porque facía moitísimo calor aínda e fun regar antes de vir para aquí, pero pareceume moi cedo para regar, facía moitísimo calor. Diño un calabasín ás galiñas porque me parece que tiña así máis aguña, estaban as probas todas, co peteiro aberto, todas así, e cas plumas así, cas alas, está quieto, barre, non me lambas. Cas alas abertas, morrían de calor, dinlle un baño. Boas dende o fin do mundo, que o fin do mundo, según Daenerys, da Nague, pois non sei onde é, pero debe de ser en Orense ou así, en Rande 34 grados. Madre, estou na piscina. Mentre estou na piscina, te ollo. Eu entendendo, mentras hai xente na piscina, te odio, porque, claro, faznos estar aquí, en vez de estar, joder, que ben estás na piscina, e tesme a todo trapo, que dixir, ou tese postos os, quen ven por aí? Oño! Caroso! Veñen todos, ou só directo veñen todos. Carosiño, vin aquí, porque aquí na cociña estás un pouco máis fresco que fora, supoño que... Bueno, déitate ali, perdéitate ali. Non, aquí non, porque somos moitos, e non collemos todos na cámara, e máis, eu teño afán de protagonismo. Déitate ali. Aí tampouco. Non me colles aquí tampouco neste lado. Ponte lá, déitate lá. Desde Brasil, Rosalía, mirade, teños aquí os dous, miña para mí. Vedes ese fuxil? Está aí, aquí, nesa puntiña. Pois está aí, quero vos saludar. Barrilete quere ir dar un paseo, que non fun a dar un paseo con el, nin hoxe, nin onte. Vedes? Veña, senta lá, que das moito calor. Desde a Coruña, mucho calor tamén, un placer estar con la comunidade. Pois, Alicia Fariña, un placer que estías aquí tamén, e máis co calorazo que fai, teredes a nevera chea de helados, non? Ainda que sean de hielo, deses feitos na casa. Fai un calor de rabiar, moi boas tardes. Hola, Julio, que tal? Hola, se me pudren os tomates e la rama toda marrón, de que será? Pois mira, para facer un resumen drástico, direiche colleronche a peste, porque me estou dando conta que vai a donde vai a dar unha charla, todo o mundo lle chama que ter a peste.
O sea, que os tomates lle teñen a peste, porque non diferencian as enfermedades. Pero, bueno, normalmente é unha enfermedade fúngica, o sea, de un hongo, pero non, a peste abarca todo. Calquera enfermedade que collan os tomates chamanlle a peste. Entón, ese é o resumen. Agora, que eu sepa dicirche o que teñen, solo polo que me dis, é imposible. Pódoche axudar inventándome que pode ter ou non sei, alternaria, ou mildio, ou non sei. Pode ter calquera tipo de enfermedade, ou botritis, non sei. Se o tronco, la rama toda marrón, se a rama está toda marrón, é irrecuperable, non hai margen de corrección. Tiña que haber sido cando empezaba a manchar as follas ou cando empezaba a manchar a rama, pero se as ramas están xa todas marróns, o mellor que podes facer pola túa horta é arrancar os tomates por todo o dolor que che dea, metelos nunha bolsa de basura e tiralos á basura, porque non hai xa nada que facerlle. Se xa teñen a rama marrón, xa teñen a enfermedade incrustada hasta el tuétano. Non hai xa nada máis que sanar de unha planta, se ten o tronco enfermo, non lle hai nada que sanar. Calquera tipo de enfermedade que teña o tomate non se cura, pódese frenar o avance desa enfermedade e conseguir que a planta, gracias a frenar esa enfermedade, poda seguir o seu camiño, bote brotes novos, bote follas novas, ti mantés a enfermedade a raya, non o sanas, pero é capaz de seguir adiante. Pero se as ramas xa están todas marróns, xa está finito. Mi gato está subido al montón de nieve. Pura dolo lago, ti donde estás, logo. Que me dera que se pudera mandar fotos aquí, porque, bueno, non, porque habería moita xente que mandaría cousas que non debe. Pero, o sea, donde vives para ter o gato encima da neve? No hemisferio sur, está claro, pero en donde? Pois a saber. Boas tardes, Nusca. Todos desde Castilla-La Mancha, por Dios, se alguén me pode proporcionar orégano, por aquí non o hai. Mira, Isa Lodea. A ver, o orégano desde semilla é casi imposible, o sea, sí que se pode conseguir, pero é casi imposible. Eu diríache que mellor de planta, porque como mellor se dá o orégano é a través dos seus rizomas, de un cachiño de raíz que se teña un cachiño de planta arriba. Claro, agora está en flor, agora é imposible que nin de cortar un cacho, nin de que chegue a bo término porque fai demasiado calor para facer trasplantes, nin moito menos de mandalo a ningún sitio, pero se algún día ves por Galicia, desde Castilla-La Mancha, ves a Galicia adrede polo orégano, unha que che facemos un monumento a la señora que recorreu máis kilómetros para conseguir o orégano, pero se viñeras, non sei, de vacacións ou así, e che coincide que é en marzo, abril, maio, junio, todo marzo, bueno, marzo, abril ou maio, vas a encontrar orégano a vender en planta. Aquí haino en todas as tiendas agrarias, bueno, que ás veces engañanche, vendenche mejorana, que non venden orégano. Xa falamos desto, pero non entendo por que teñen que engañar a xente. É como se ti compras prixal e porque o cilantro se lle parece, che venden cilantro, porque lle dá a gana. Unha cousa é orégano e outra cousa é mejorana. Se a xente quer orégano, non sei por que se empeñan en vender mejorana. Pero, bueno, que aquí hai sitios nos que se vende. Eu me imagino tamén que en Castilla-La Mancha que tamén haberá orégano, non mejorana. Así que, pero agora é un pouco tarde, porque no verán... Mima, meu querido alumno Xavier, que tal? Hola, profe, canto tempo hai que non coincidimos. Bueno, non coincides ti, porque eu coincido, porque eu estou aquí todos os domingos, menos un domingo que... A que me andas aquí a pasar o rabiño por todo? Ven aquí. Eu menos o domingo pasado que fixen a gata,
Estou aquí todos os domingos, pero estou encantada de mandarche un bico grande. Xavier, que tal vai esa hortiña por aí? Hoxe estou na casa fuxindo do calor, e non me extraña, porque fai moitísimo calor. El fin del mundo es Fisterra. Claro, non me din de conta. Que queres, Finisterrae? Pois non me din de conta, que queres? Como estábamos falando de temperaturas altas, queres ver que está en Ourense e que están a 52 grados, ou algo así, como en Ourense sempre hai un forno. Hola, Lador, que tal? Nusca, me ha llegado el rumor de que vas a estar en Marín. Confirmas ou desmientes? En Marín xa estuven, que conste, pero eu teño programadas charlas e obradoiros que, mentras non sean oficiales por parte de quen me chama ou me contrata, non o podo facer eu público. Entón, ni admito ni desmiento. Tendes que esperar. Moi boas tardes, Nusca, desde Portugal. Bueno, tamén, de todas as formas, te direi, Ladro, que calquera asociación pode contar comigo, programamos un día, xa está, xa vou. Buenas tardes, Nusca, desde Portugal. Nusca, tienes un conocimiento extraordinario. A ver, extraordinario non é, o meu é ordinario de todo, o que pasa que levo toda a vida na horta. Gústame aprender, eso sí, e gústame saber o porqué das cousas, e gústame comprobar se funcionan antes de dicir yo a ninguén, por exemplo, dicirvos a vos, porque para mí sería un fracaso para mí contarvos algo que non funciona, que ao mellor a min funcioname e na vosa horta non, que iso tamén pode pasar, pero polo menos eu na miña sí. Entón eu conto as cousas como a min me van ben, que ao mellor non é a verdade absoluta do mundo. Pero, bueno, agradeceche moitísimo que desde Portugal veñas a dicirme gracias por compartir con nós o teu conocimento. Así que un bico para Portugal, que me gusta a min Portugal. Dade yo dediño que somos, xa non 86, somos 120 personas, e a mitad me gustas. Se non vos gusto, pa que tades aquí? O sea, dade yo o dedo, que non costa nada. Barrio, escóndete que hace calor. En Vigo, ya con un pie en el otro barrio de tanto calor. ¡Olo! Y encima las fresas no me resisten con tanta temperatura. Susanita, as fresas resisten a pleno sol e a 50 grados. Empezaránse a coser a 60, pero se non che resisten o calor é porque as tes plantadas en un sitio inapropiado, moi pequeno para as súas raíces, e evapórase a agua inmediatamente. Se unha cousa queren as fresas é un terreno ácido, un pouco máis ácido do normal, o sea, da terra que temos nós, que se é ácida, porque xa vivimos en unha terra maravillosamente un pouco ácida, que iso é fabuloso para as plantas, pero hai plantas que requiren que o terreno sea un pouquiño máis ácido, o sea, que o pH sea máis baixo. Entón, podemos acidificar un pouquiño máis esa terra, pois aportándolle picaños que xa estean compostados, picaños arume de pinos, digo, as follas dos pinos ou de carballo, por exemplo, ese cachiño das fresas, acidificar un pouquiño máis. Segunda cousa que queren as fresas, moito fertilizante, mellor que abono artificial, fertilizante, o sea, compost, humus, tal, e aplicarlo a menudo, porque é unha planta que dá moito fruto, poa pequena que é. Terceira cousa, iso de ter as fresas en tubos de plástico, o plástico eu xa sabedes que son antiplásticos para todo o que poida ser, pero para as fresas, para min é do peor que hai, porque están cosificadas en un sitio, un espacio moi pequeno, e en canto as súas raíces tocan en ese plástico lle dá o sol, esas raíces se queiman. E ainda que estea ben regado, quero dicir, non é o sitio apropiado. E a terceira cousa é porque non, o sea, a cuarta cousa ou a quinta, xa non sei cantos remedios vos din para que as fresas non se queimen con 30 grados, é que teñen que estar en terra húmeda
sempre. Non só regar a de arriba con goteo, ten que ter unha profundidade de humedade boa, porque a raíz da fresa é tocha, ocupa bastante. Así que o problema de que as fresas, Susanita, se chamusquen por 28 ou 30 grados ou 32 ou 34, igual hai que cambiarlas de sitio. Moi boas tardes, alguén me pode proporcionar orégano? Ai, concho, a mi madre, onde estábamos? Boas tardes, Nusca, por fin nun directo. Mario Romero, que tal, Mario? Moi boa tarde, e gracias por estar aí, e por falarme, por me dar tamén as boas tardes, que tal? Julio, dinos, tengo 4, los otros están bien. Fue desde el día que granizó y los que estaban mal ya están en la basura. Tengo 4. ¿4 qué? Ah, Julio é o dos tomates, o mellor. Tengo 4 tomates y los otros están bien. Fue desde el día que granizó y los que estaban mal ya están en la basura. Entón, os que tes telos ben, entendo. Tengo 4, los otros están bien e los que estaban mal ya están en la basura. A ver, o granizo podeche romper un tomate, pero non lle aporta nada interesante para que os hongos lle ataquen. O que si lle ataque é que despois de unha granizada hai moita humedade, e se hai ainda encima tamén moito calor, ou sea, deses días que está húmedo, pero fai calor e hai humedade porque choveu ou porque acaba de chover, temos que pensar que os tomates hai nos que coidar aí máis que nunca, ou sea, cola de cabalo ao canto. Se aínda non lle botastes máis de unha vez na temporada, podes lle botar o oxicloruro de cobre. E se xa están machados, pois un pouquiño de hidróxido de cobre. Hidróxido de cobre, se xa teñen algo de manchas para intentar frenar a enfermedade, intentalo, que xa te digo que cando unha enfermedade chega ao pau do tomate tarde, actuando tarde. Hai nos que vigilar moito, non estes días de calor, porque estes días con máis de 30 grados os hongos quedan aí inactivos. O sea, inactívanse por debaixo de 18 e inactívanse por riba de... Bueno, hai hongos e hongos, home, non se pode generalizar. Pero con estas temperaturas tan altas os hongos non atacan. Cando van a atacar? Cando ven agora unha tormenta, creo que a partir de miércoles, pois xa fai un pouquiño máis de humedade, que xa pode ver algún día que chova un pouquiño, aí é cando hai que estar a botarlle outra vez leite con bicarbonato, cola de cabalo. Con estes dous mantémolos a raya, pero perfectamente. Pero se te descoidas ou así e queres botarlle o oxicloruro de cobre, pois estaría ben. Oxicloruro de cobre, ao 50%, porque hai algún bote que o venden tamén, pon oxicloruro de cobre ao 70%. Hai no 50, hai no 70%. Bueno, a mellor comercialízano de máis maneiras, pero o común é así, 50 e 70. Fíate ben do que poña a etiqueta á hora de elaborar o produto para botar, porque non é o mismo que sea a 50 que sea a 70. E ao mellor tes a costumbre de dicir, non, pois son 3 gramos por litro, pero se ao 70% é máis concentrado, ten máis cobre metálico, e se ten máis cobre metálico e lle botas a mesma cantidad, sendo ao 50% que sendo ao 70%, queima a planta. Así que, eso, hai que mirar sempre as etiquetas ou fiarse, polo menos, de compralo a 50%. Moi boas tardes, Nurca. Os meus tomates están grandes, pero teño moitos que teñen unha mancha oscura na parte de abaixo, diría que é podredumbre apical, pero cando os plantei, boteille casca de ovo. Que pode ser? María José, necesito saber se esa mancha que ten pola parte... Teñen solo o fruto, o que é o tomate, o fruto do tomate, vale. Quero que me diga se esa mancha é dura ou se é blanda, porque entón estamos falando de outra cousa. Ou se mancha solo na parte de abaixo ou na parte aleatoriamente, non? Se é na parte de abaixo é unha mancha como dura, que non che capa duda que é o mal da peseta, o sea, podredumbre apical tamén se chama o mal da peseta, é por falta de calcio fijo, porque é donde no ápice é donde empeza a fallar
a carencia de calcio, e por iso se nota aí, non é capaz a facer a estrutura de tomate e empeza a cauterizar esa parte, a facerlle como unha crocha, e entonces necrósase e colle como unha... ponse como duro, porque non é capaz de facer como, digamos, carne de tomate, entonces non lle chegan os azúcares, non lle chega a aguiña, e aí queda seco. Que lle botar as cascas de ovos non é el remedio, porque recórdovos que calquera planta do mundo, bueno, non sei, do mundo non, porque non ves que non se pode generalizar sempre, porque agora mesmo acabo de dicir a planta do mundo e na miña mente, o outro cacho da miña mente estaba pensando, a ver se te estás pasando dicindo que todas as plantas do mundo se alimentan igual. É verdad, ao momento xa me ven á cabeza as plantas que son aéreas, que hai plantas que non botan raíces, e hai plantas que non fan a fotosíntesis, hai plantas que son parásitas, por iso non deixan de ser plantas. Pero a inmensa maioría das plantas absorben os nutrientes do chan, pero en chan seco non absorben nada. Só podes ter rodeado de calcio preparado para ser absorbido polas plantas, que comprastes ademais dese feito en laboratorio que xa ven preparado para que a planta o poda asumir, que non faga falta a intervención de microorganismos que o preparen. O sea, ti compras calcio preparado e bótalo onde plantas a planta e non regas, esa planta non absorbe o calcio, nin calcio nin nada, o sea, non absorbe nada. O sea, as plantas absorben os nutrientes a través das raíces, pero mediante a agua. A agua vai a ser o taxi que conduzca todos os nutrientes que están no chan. Ti podes ter o aporte de calcio necesario no teu chan, pero se a planta sequía, rega solo cada 3 ou 4 días, ou tes un riego por goteo, ainda encima tes unha malla desas antiarba que non ves se a manqueira botou ben a gota ali, ou a gota de agua chega 1 metro máis para lá e esa planta xusto non absorbeu agua en unha semana co calor que fai, a planta logo fai, o sea, logo mostra os síntomas de carencia de nutrientes, porque se fai tanto calor, seca a terra, en días non absorbe nada, pero os tomates siguen medrando, a planta tense que queixar e fanse moi visibles moi rápido as carencias. Entonces, que unha terra estea ben fertilizada, cos aportes que ti pensas que son xa os necesarios e que teño a 10, aínda che queda o 80% do traballo, que é manter esa terra húmeda, sempre, constantemente. E o outro 20%, o sea, o de aportar nutrientes é unha parte moi importante da plantación, pero ao mellor é non sei, un 20 ou un 30%. O outro é coidala, cando lle empece a vir algunha plaga ou algunha enfermedade, detectala a tempo. O sea, sobre todo en plantas tan delicadas como son os tomates. Non podemos pasar unha semana sin mirarlle as follas. Ben, unha por unha, o sea, non de pararnos a miralas. Porque sí, porque queres buscar algo que lle estea pasando. Entón, planta por planta, mirar. Pois está ben. Mira, esta mancha. Mañán vou na vir a mirar. Se esa mancha mañán aumenta, quero dicir, cando estamos tratando unha horta de maneira ecológica, temos que suplementar esa parte ecológica con constancia e con moita tenacidade. Hai que ser constantes e estar continuamente mirando que todo vaya ben. E o outro porcentaje de que unha plantación vaya ben é manter a humedade, sobre todo nestes diasas de calor, e regar se fai falta a mañán e a noite, porque eu sempre digo que para regar, xo que facer un vídeo de como regar, porque ninguén se pode dar unha norma matemática exacta de como se rega unha horta. Unha, porque vai a depender do calor que faga na túa horta, da intensidade do vento e do vento predominante, porque non é o mismo que faga un vento norte, por exemplo, que faga nordeste, na túa horta que sea como máis predominante o nordeste, que seca todo, ou que veña máis o vento sur, que, home, sempre é máis fresquiño.
E depois depende tamén de como teñas preparada o substrato, como teñas a terra onde vas a plantar, porque canto máis materia orgánica lle aportes e canto máis compost lle botes, humus de lombriz ou humus comprado ou humus do que fas ti, ou canto máis vida teña esa terra, mellor vai a manter a planta en unha terra ben sana, con moitísima materia orgánica, vai a ter tal cantidad de microorganismos e esas especie de esferas que sosteñen da humedade da agua, que non é así, pero, bueno, para que se entenda, chega ben, que son os ácidos fúlbicos e os ácidos húmicos, que é un componente que se consíguese aportando moita materia orgánica na terra. E iso, pois, pode facer que a miña terra, aínda que na regen 3 ou 4 días, aínda que faga este calorazo e con vento nordés, pois vou a conseguir que as miñas plantas se manteñan aínda ben, porque a miña terra mantén máis a humedade ao mellor que a túa terra, que a regas e aos 5 minutos é polvo. Entonces depende de como sea a túa terra, de como traballa o vento, de como teñas ti fertilizada a túa terra e depende do tipo de agua que tamén botes. Non é o mismo botarlle unha agua que non teña cloro que unha agua clorada. Por exemplo, mellor sería agua de chuvia para todo o mundo, ou agua de río ou agua de pozo, pero se tes agua de cloro da traída, deberías de ter a precaución de, alo menos, deixala repousar dun día para outro, para regar. Eu sei que é unha traballeira que flipas, pero, bueno, todo suma para que unha tomateira ou a horta, en general, estea máis san ou coste máis traballo levala avante. A ver, por aquí. Hola, Nusca, estou aprendendo. Dinos Celsa. Hola, Celsa. Bueno, e dille facendo caso a María, Niki Cinto, e máis a Antonio Carballo, que di boas tardes, date yo me gusta, que está genial. Hola, Nusca, estou aprendendo moitísimo contigo, e iso a min alégrame moito, porque a mí gustame aprender, pero unha vez que teño o conocimento e a experiencia na miña horta, pa que quero eu saber? Hai que enseñar a xente a plantar as cousas e a coidalas, non? Estáme mellorando todo cos teus super consellos. Teño unha nogueira a tope de noses. O ano pasado caíron todas negras e estropeadas. Poderei salvalas este ano? Ao mellor este ano non, Celsa, porque, a ver, volvo a de sempre. Dasme moi poucos datos que caian as noses negras. Poden ser varias cousas, pode ser un virus, pode ser un hongo ou pode ser unha mosca, unha especie de nesprilla, unha especie de mosquilla que é específica para nogales, que pon os seus ovos na casca cando está verde, o seu gusanito entra para dentro, vais alimentando da noz, a noz non chega a ser fuerte e cai ao chan, cai negra. Se lle ataca un hongo, as manchas empezan nas follas, pero, claro, telo que detectar máis a tempo que xa cando estean caíndo as noses. Si están as follas manchadas en redondos, en puntiños redondos, e tamén están as noses, e depois caen negras, iso é unha viriosis. Pode ser, había o que ver. Pero se me dis que caen negras e as follas ao mellor non teñen tanto mal, nin teñen esas manchas tan características redondiñas que empezan sendo negras e depois como que quedan huecas polo medio, é outro tipo de mancha, e as noses caen ao chan e cando a colles e a apretas está blanda, pode ser un hongo. Entonces, dasme moi poucos datos, poden ser moitas cousas, pero vou a generalizar para che dar as instruccións para o ano que ven, porque agora as nosas son grandes, o sea, se teñen o mal que só tuveron o ano pasado, este ano vancho a ter tamén. Por que? Porque se é un hongo, é que tamén pode ser fitótora. Estou pensando que tamén podes ter unha enfermedade no chan, teño moi poucos datos, pero bueno, vamos a pensar que é un hongo. E vamos a pensar que só tuvese o ano pasado. Entonces, o primeiro que hai que facer é empezar a recoller todas esas noses que caen ao chan negras e tes que poñer un día a semana, por exemplo, todos os lunes ou todos os miércoles. O mellor sería ir cada día, pero sei que cada día non vas a ir.
Entón, pon un día á semana ou 2 días á semana e dir, todos os martes e os jueves vou a ir debaixo do nogal cunha bolsa de plástico e vou a recoller as noses podres que estean caíndo nese momento. É importantísimo, porque se hai unha enfermedade en esa nos, te imagínate, aquí hai unha enfermedade, estuvo no árbol mentras tuvo forza para aguantarse, pero cando está tan debilitada, o péndulo xa non pode con ela e cae ao chan. A nos sigue tendo enfermedade, sigue tendo un hongo. Entón, ese hongo queda aí no chan e ti non quitas. Esa nos vai a acabar pudrindo e ao millor desaparece, bueno, a casca non porque é moi dura e tarda anos en descompoñerse, pero deixa o mal ali. O hongo non desaparece, simplemente queda no chan e para o ano, cando empeza a brotar o árbol outra vez, sube para arriba cas primeiras lluvias e volvemos a ter a mesma infección. E máis, cada ano vai a ser unha infección máis potente, porque se non retiramos o foco de infección, cada ano vai a ser máis, porque o hongo vai a ir proliferando, vai a ser cada vez máis fuerte non, máis cantidad, digamos. Entón, o primeiro que tens que facer é, cando empecen a cair este ano, recollelas todas do chan, todas. Cando empecen a cair as follas, porque o nogal queda desnudo no inverno, cando empecen a cair as follas tamén tens que poñer un día á semana, mínimo, para rastrillar e recoller todas esas follas, porque se non recolles as follas, ti imagínate, todos sabemos que dun nogal ou dun castaño caen moitísimas follas, moitas, bueno, todas, e formase abaixo como un manto, unha capa, bueno, dependendo dos anos que teña o nogal, eu estou me imaginando un nogal enorme, e fai unha capa así de follas, enorme, o sea, hai, imagínate que son isto capas de follas, e hai, pois eso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20, 30, 40, 50 capas de follas desde a primeira hasta a última do chan. Aínda que eu che diga, ou che diga o da tienda, este tratamento é bo, bótalle a todo o árbol e bótalle no chan, date conta que estás botando no chan encima desta folla, pero a esta non lle chegou, nada, porque unhas follas van caendo dun xeito, outras de outro, e hasta que se desfajan, ese produto as de abaixo nin lle toca. Entón, isto é como se ti tes unha ferida nunha man, e tela moi sucia, o sea, cortástete e ensuxouse con terra, estabas andando andemais recollendo a merda as galiñas e deixastes aí toda a porquería. Infectóuseche. En 20 horas tes unha infección tremenda. En 40 horas, a parte da infección, tes a man así, pero ti non a limpas. Deixalo quedar aí. Entón vas ao médico e dache antibiótico, sin limparche a ferida. Que é o mesmo que lle está pasando ao teu frutal, sin limpar a ferida, e dache antibiótico. Por moito antibiótico que tomes, mentras non limpes o foco de infección, o antibiótico non vai a facer nada. Vai-che a dar a sensación de que estás millor, pero o foco de infección vai estar aí sempre. Acabas de tomar o antibiótico e a infección volve peor aínda, porque estuvo aí criándose, non? E teño aquí unha espiñiña. Bueno, pois eso, tens que poñer un día á semana a recoller follas do árbol e sempre pon a bolsa de basura ou queimalas, pero é un enjorro telas que queimar. Nunca se pode compostar, botar á composteira follas que están enfermas ou plantas que están enfermas, porque a planta desaparece porque se descompón, para iso é a composteira para descompoñer plantas, pero descompón a planta, pero o hongo queda intacto. As esporas do hongo ou os micelios quedan intactos na composteira esperando a que ti despois os collas e os vayas botar á horta. Entón, non se poden compostar as follas e recolles todo eso. E dependendo da enfermedade que sea, ao mellor con cobre, neste caso con caldo bordolés, no inverno terías que darlle, despois de que caia a última folla e limpes ben todo as follas e todas as noses que hai no chan, poderías lle botar caldo bordolés no inverno, antes de que empecen as chuvias fuertes, polo menos 3 diñas que non chova moito. O caldo bordolés vai-se a pejar bastante ben, é dos millores que vai a aguantar o frío, a humedad, a humedad que hai no inverno, non? Porque os outros cobres non che van a valer.
botas o oxicloruro que vos acabo de recomendar para botar nos tomates, se o botas no inverno na masanceira, non vale de nada, porque que a primeira chuvia lávase, caeu ao chan e non fixestes nada. Entón, neste caso, cando falamos de botar cobre no inverno, falamos millor de caldo bordolés, porque se apega máis, porque é máis apegañento. É o millor cobre que hai. Bueno, que ao mellor hai outro máis específico que eu non sei, que eu non conoso todas as formulacións, que debe de haber 50 millóns de formulacións de cobre. Pero se é un virus ou se é a mosca da fruta, vas a ter que tratalo con trampas cromáticas, con trampas para casar, con feromonas para casar os machos, ou se é moi grande o nogal, xa vas a ter que comprar un insecticida sistémico, o sea, que entre dentro do sistema da planta para inocularlle o insecticida dentro da planta e que a planta o reparta para que cando a mosca vai a ir a picar igual, pero cando o gusano nasa, se envenene ou empezar a comer a parte de fora da nos. Pero xa te digo que este ano vas, é tarde, porque esas noses están grandes. Boa tarde para todos. E pon María, bicarbonato potásico, así de la nada que non sei nin por o que o mo di. Nusca, heredou unha casa, que suerte tes, heredou unha casa na aldea con horta de 5.400 metros cuadrados. Me cago en todo, estaba a monte. Tes unha horta moi grande, tes moito choio o que facer, Mario? Podes dicirme se pode empezar a plantar nela ou teño que darlle moito esterco? Estaba a monte. Mira, Mario, vouche dicir, tes a suerte do principiante, que esa tamén existe. Mira, se alguén envenena, enferma e desequilibra unha terra, unha horta, somos nós, porque botamos cousas a eito, sin pensar, botámoslle de todo e listo, e pouco a pouco esa terra volvese infértil por culpa nosa, porque botamos demasiadas cousas ou porque nos coitamos a non sei quen e veña xa a botar, porque ao mellor vistes en un vídeo. Hai que ter cuidado co que se bota. Entón, se esa, pa que esa terra volva a ser maravillosa, o único que temos que facer é apartarnos. Nós apartamos, deixamos que a naturaleza faga o seu traballo e na volta de 7 anos ou 6 ou dependendo do mal que lle fixéramos, esa terra volve a ser a mellor terra fértil do mundo inteiro. Simplemente deixa que a naturaleza faga o seu traballo. Entonces, estásme dicindo que tes unha terra que estaba a monte, iso quero dicir que tiña silveiras, tiña erva de todo tipo, un traballo para desbrousar aí, mi madriña, materia orgánica a dar por saco por todos os lados. Tes a suerte do mundo, porque despois de quitar as ervas que ao mellor que non che deixen enraizar ben as túas plantas, estou me referindo, se tiñas fieitos, eso sí que o tes que quitar, se tiñas silveiras, tes que ir quitar, pero pouco a pouco, non te me estreses por ter que quitar silveiras dunha leira de 5.000 e pico de metros cuadrados. Podes montar unha granxa. Vamos a ter que ir todos a ajudarche a limpar a finca, Mario. Onde é? Espera, ten piscina? Na aldea, claro, na aldea de onte. Unha horta de 5.400 metros cuadrados. Cuidado, non tens que botar de esterco. De feito, non lle botaría nada. Durante 2 ou 3 anos vas a poder plantar o que che dé a gana nesa terra e vas a ter a suerte do mundo, porque esa terra está ben, está descansada, está relajada, está abonada por sí mesma. O sea, non hai terra máis fértil que a terra do monte. Bueno, non é do monte que ten plantados eucaliptos. Esa non me refiro a esa. Refírome ao, cando vas a un monte, a ese que temos máis aquel lado cando dixemos bosque, no que hai carballos, bidueiros, algheiros, verde, un río, todo eso. Non hai terra máis fértil que esa. E non hai ninguén que lle vai a botar esterco, nin ninguén lle vai a botar compost, nin nada, porque esa ela sola se mantén a sí mesma. Vai degradando todo o que tiran as ervas que morren quedan ali e degradanse, animales que comen, cajan, mexan e morren ali e degrados a terra e sirven de alimento de novo a novas plantas. Bueno, pois, todo eso estuvo pasando na túa terra de 5.400 metros cuadrados na aldea e tela perfecta para plantar, o sea, planta o que che dé a gana. E se ten piscina, volvenos a escribir, avísanos, imos unha tarde para aí, levamos unhas empanadas,
é un pouco churrasco, eu desde a piscina indícovos como traballades todos os demais. Entre todos os que son, mira, agora somos aquí 140, tampouco non somos tantos, pero bueno, 140 dividido entre 5.400 metros cuadrados, ainda se pillámola nun fin de semana. Bicarbonato é o potásico. A ver se sei o que quer dicir, o bicarbonato é o potásico, eu en Pontevedra consigo sin problema en droguería. Luís, non é moi caro. Alguén lle preguntou por bicarbonato? Bueno, pois non sei que lle preguntou. Bego, vin o teu vídeo do Llacón, quixeron plantar este ano, pero non conseguimos rizoma. Bueno, po ano eu vou ter rizomas, porque ou moito me gusta, e ainda non llos dou a ninguén este ano, pero senón vou ter eu tamén rizomas, porque depois unha vez que o plantas tes para regalar, o sea, intentarei regalar rizomas eu por aí ao mundo inteiro, se está rico, senón tamén tiro con ela a cañeira, pero bueno, ten unha pintaza bonitillo, ten unhas follas enormes, está bonito, tamén é un malcriado da horta, miren onde había que plantalo, como quería a terra e todo para poder plantalo, e ali o teño eu como moi mimado, non sei que dixía do bicarbonato. Cajina, chego tarde, hoxe ando despistada co calor. Bueno, vamosche a perdonar, porque nós tamén morremos de calor. Estamos aquí, como unhas campeonas. Levo 20 minutos buscando o teléfono, saludiños para todos desde Crescente. Donde tiñas o teléfono logo? Avisárasme que che chamaba, e así, ao sonar. José Luís, aquí morremos de calor. E logo José Luís, de onde é ela? José Luís? A saber. Bran, teño a granel. Que queres, caruxiño? Non sei que estaba dicindo. Bueno, eu levo desbruxadora, non ves? Que xa hai xente que se anota. Cris xa leva desbruxadora. Eu levo, pero para que a queira coller. Eu vou ordenar. Mando e ordeno e hago saber, como di miña nai. Pero a miña familia di que as herencias teñen que chegar á seguinte generación. Pois eu en Redondela non dou atopado bicarbonato por... A ver, Marquero, Redondela, en Pontevedra hai varias tendas que o teñen. O sea, Mario, eu tamén vou, non ves que xa hai xente que nos apuntamos? Se hai piscina, mandareiche a pregunta á radio da Nogueira. Celsa, vasme a ter que mandar... É que a radio, sabes que pasa? Normalmente traballo hasta julio, en agosto descanso na radio, pero é que este ano, ca man de concertos e eventos e festas e foliadas que hai, queren como dedicar máis un mes a ese tipo de eventos e de concertos e así. Entonces, o programa A Horta, o cacho meu, a miña intervención, en julio e agosto para, o sea, que non volvo hasta setiembre. Ti mándame igual a da Nogueira si queres, pero que sepas que hasta setiembre non volvo, non creo que me pasen as preguntas. En Redondela hai varias tendas que teñen o bicarbonato potásico. Ademais, estou me encargando eu, esta semana, xa che dixo eu, mira, como se chaman... Non sei se conocedes o Forno Garden, que ten dúas tiendas, unha en Balja, en Pontesesures, cerca de Padrón, e outra en Santiago, o Forno Garden. Bueno, pois aí xa teñe bicarbonato potásico, porque dixen ao chaval, joder, non podes coller o bicarbonato potásico, que me pregunta moita xente onde compralo, e non sei onde mandalos. A ver, eu sei, aquí na miña Bisbarra sí que hai tiendas, pero non vos vou dicir que desde Pontevedra viñades aquí. Entón, máis cerca en Santiago, en Pontevedra, sei que hai tendas que Alpe Agrarias tamén xa o teñen. A ver, que hai tendas, que pasa con mellor, tens que coller o teléfono e poñer tiendas agrarias cerca de Redondela. En Google se che aparecen todas.
Entón, vas chamando por teléfono, mira, tendes bicarbonato? Non, se non falo viaxe. Outra, téndelo? Vou ora. A que máis cerca che cadre, pois valo coller. Se logo vides a miña finca, eu vou traballar a esa da herencia. Mira, podíamos facer un tour de hortas, isto é coña, porque eu, mira, a miña chégame, pero un tour de hortas e ir a limpar todos as hortas de todo o mundo. E na volta de 15 días, bueno, serían 15 hortas, non máis. Serían 140 hortas, porque somos aquí 140, contando que polo menos 100 non tendes horta, quedarían 40 hortas para facer. En un mes e medio témolas liquidadas. Vámoslo a propoñer. O Llacón haino, véndeno, mercado dos Tilos, ao lado de Santiago, os sábados, está rico, non sabía que se podía plantar de rizoma. Non é que se poida plantar de rizoma, é a única maneira de plantalo, porque ao Llacón pásalle pois un 3/4 que é a patata. A patata tamén bota flores e tamén bota sementes, pero a ninguén se lle ocurre plantar patatas de semilla porque son inviables, tardan moito en salir avante e a inmensa maioría non nacen ben. Nacen débiles, nacen plantas cativas e non chegan a bo término. E todos plantamos as patacas, plantando patacas inteiras ou cachos de patatas ou tonas de patatas. Pero ninguén as planta de semilla. E o Llacón pásalle igual, aínda que é verdad que bota unha pequena flor parecida a un girasol, as pipas que bota non son viables. Entón, o Llacón haino que plantar de rizoma, pero non do que compras para comer, porque ese ten moitos azúcares e non prende tampouco. Bota como se foran dous tipos diferentes de raíz. 3. Unhas que engordan, que son as que se comen, que engordan e son moi azucaradas e moi aguadas. Outras que son como máis pequenas, encurruscadas e todas teñen como un jarabulliño para arriba, que son as de plantar, e pois botan as raíces cas que a planta alimenta todo eso. O sea que o Llacón plántase do rizoma, dun cacho de raíz, digamos, que xa se separa do que é o cacho gordo do que se come. Antes, en los pueblos, la gente trabajaba en comunidade. É verdade, O sea, aquí na miña terra tamén se traballaba así. O sea, iba todo o mundo, cando era o tempo de mallar o trigo, o centeo, a cebada, o fruto miúdo, que se chamaba antes, facíase, todo o mundo facía as súas fariñas, a de millo, a de trigo, a de centeo, a de cebada, facías todo o mundo. Pero iso perdeuse. E daquela había un home na aldea que tiña unha malla, o sea, unha máquina que conectada ao trator, pois mallaba o fruto, ti metías a palla con todo ese fruto e separaba a palla dos granxiños para moer despois para facer as fariñas, non? Tanto o trigo como o centeo, como a cebada, e facía ese traballo. Entón, cando era o tempo da malla, todo o mundo dependía de Miguel, que era o que tiña a malla de mallar. Entón, cando era o tempo da malla, pois iba, a ver, non digo todo o mundo, porque non todo o mundo se levaba super ben, pero se iban 10 casas ás leiras deste veciño, estes 10 veciños iban despois á leira deste veciño e cando acababan cas leiras deste veciño, iban eses 10 á leira deste veciño. Todo o mundo iba a axudar porque era moito choio. Entón, así, pois, levábase mellor. É verdad, Cris, que guai que tamén viviras eso. Marquero, buena idea, eso é lo que hacemos las brigadas. Tiñamos moi boas as patacas, pero con este calor xa se cosen todas. Tamén te direi, cando os plantastes? Porque agora mesmo as patacas xa non é que se estean pasando co calor, xa están no tempo de recollelas tamén, Dille aí, Caroso, dille aí, que manda aquí? Aquí, mando eu. Así facía yo os meus pequenos. E aí, que manda? E matábanse a risa. Que manda aquí? Aquí, mando eu. Aquí, mando eu. Que paciência ten. Fálalle aí, meu guapiño, fálalle aí. E está a ronronear, non sabedes o calor que dá este gato. Eu lembro de nena, quen está aí? Miau, miau. Caroso.
está rabuñando, capullo. Esa pata, arriba. Aí ven outro tamén. Os todos queren salir na televisión. Qué bueno. A ver. ¿Qué puedo hacer con el tupinambo? Antes me gustaba e agora está por todas partes. María, mira, o tupinambo é unha invasión. Non sei quen che dou a idea, pero é horrible, aparte de que en España está prohibido. Eu penso que hasta en toda Europa, pero en España, seguro, está prohibido cultivalo e telo en hortas particulares, É unha das plantas que están catalogada, hai unha lista, como un catálogo, onde están todas as plantas que van actualizando que non se poden ter, ou que se poden ter só en hora, ou que están prohibidas. E o tupinambo é unha das plantas que está prohibido tela. Eu fai anos, deranme tamén unhas raíciñas de mierda, pequeniñas de todo. E claro, plantinas, e na miña horta deronse moi ben, pero deronse tan ben que, o sea, é moi parecido ao girasol, o que é a planta, pero, bueno, as follas son máis delgadiñas, son como dunha margarita ou así, pero a flor é moi parecida a dun girasol, pero son unhas flores tamén así moi pequeniñas, moi pequeniñas. Pero, claro, a min douseme tan ben que tuve unha mosca detrás da orella. E medraron, pero como uns 3 metros e pico de largo, che estou dicindo, superaban o doble do meu tamaño. O sea, teño algunha foto, pero como fai tantos anos non sei nin como buscala nas miñas redes. Diolo paje, meu fillo, mi má, que calor dabas. Empecín a ter medo cando, dixo eu, bueno, cando as flores as empezaron a murchar e así, e quixen arrancar o que é a raíz, e vin o que era, dixo eu, e por esta porquería, porque era os tupinambos, é como se fora unha patata, pero esta é super arrugada, e dixo eu, será que me saleu a min así mala? E non é así, e fui mirar a internet, e é así, e non son moi grandes, o sea, son cousiñas moi pequenas, moi arrugadas, hasta para limpalas, o sabor a mí non me gustou nada, pero empecín a ter medo cando vin a propagación, que me fixeron aquelas, non sei, 7 ou 8 plantiñas que tiña, a propagación que fixo en menos de, non sei, en uns meses, o sea, arranquinas totalmente, e 2 cachos de raíces que quedaron dentro, empezou a nacer por todo, isto dá moito medo, o sea, isto, cuidado, se eu tiña 6 plantas, e agora aquí hai unhas 200, xa me dou medo. Entón, xa empecín a arrancar a collín a la joña, fume ao fondo de todo, e empecín a arrancar raíces, cuidado. A miña sorpresa é que de cachiños de raíz así, xa prendía, quedábame cachiños de raíz, e prendía sin estar debaixo da terra. O sea, aos poucos días vin que cachiños de raíz así, empezaban a botar unha pequeniña plantiña así, mi madre, o que metín na horta. Esa, bueno, xa tuven ali bolsas de basura e cada vez despois xa a tiña detectada e así como empezaba a haber un pequeno brote, outra vez saca a joña e iba ao fondo. Costoume moitísimo traballo e medo sacar o puñetero tupinambo da horta, pero medo, porque dixo, non vou ser capaz de quitala, pois non vou ser capaz, porque me levou varios anos quitar hasta o último resquicio, o sea, que podes facer? Ou botas herbicida, ou cuidado, vaiche costar moito, porque a min costoume, non sei se eran 6 ou 8 plantas, costoume anos quitar hasta a última rasquicia, así que se ti tes unha invasión, ao mellor terías que pensar en non plantar nada por ali, en un ano, e botar herbicida, porque non sei se serás capaz a quitala dai. Bueno, eu pasábame un día estupendo, falaban, cantaban e ao mellor era cando chegaba a hora do bocadillo. É verdad, Cristian, porque, bueno, a mí non me gustaba nada esa hora do bocadillo, porque a min, claro, colleume sendo moi chica, moi nena, e o que facía era, pola mañán, bueno, pois había que facerlle a comida para os homes,
E cando os homes iban para traballar, depois había que limpar a casa, facerlle a comida da cena para os homes, levarlle a merenda á horta, levarlle tamén o viño á horta ou á leira na que estuvera mallando, ese era o traballo que tiña eu. Así que non é que me gustara moito. Gustábame o que é o rollo de que a aldea inteira que se mobilizaba para eses traballos. Pero o que me tocaba a mí non me gustaba nada porque eu era muller. Entón, tocábame facer de comer, repartir e servir. Pero, sí, o sea, teño o recordo con cariño da maneira de traballar. Nieves, pregúntame se as cebolas se sacan na luna menguante. No, mira, sacar as cebolas, Nieves, ten máis que ver co estado de maduración das cebolas que ca luna. Porque a cebola, eu xa vos teño falado, pero teño que facer un vídeo. Esta semana Esta semana vou facer un vídeo de como regar e como sacar as cebolas, prometido. O sea, prométovolo aquí, porque estou abandonando moito de facer vídeos, pero largos, me refiero. Hasta ahora estuve entendo moito chollo, porque claro, é que preparar charlas, ir a dar as charlas, depois chegar afogada á casa, cansada e tal, cóstame, pero vou a poñelo aquí, facer os vídeos esta semana. Vou facer 2. Regar cebolas, tema cebolas, relacionado ca senescencia. Porque a cebola hai que esperar a que por acción natural se deseque a sí mesma ela sola. O sea, quero dicir que temos que esperar a que entre en senescencia. Que hora é? Faltanme 4 minutos. A ver se me dá tempo a explicarlo. Como vos dicen, as plantas absorben os nutrientes a través das raíces, non? Suben polo xilema, por un sistema como vascular que teñen as plantas, hacia as follas, neste caso da cebola, ou se fora de un nojal, pois hasta as follas do nojal. Sube hasta as follas. As follas son as encargadas de, con eses nutrientes que acaba de subirlle desde as raíces e co sol, fan a fotosíntesis. A fotosíntesis é transformar eses nutrientes en comida, alimento para a planta. O sea, en algo máis digerible, en azúcares, basicamente. Ese azúcar transformado, eses alimentos transformados, a través do floema, baixan para todas as partes que a planta necesite ser alimentada. Follas novas, brotes novos, flores, frutos que requiren maduración ou expansión, ou tronco, se en algún sitio o tronco necesita, por exemplo, sanarse porque ten unha ferida ou así. Todo iso empléase como energía vital da planta. E todo o que lle sobra, acumúlano. O sea, hai plantas que o acumulan no tronco, hai plantas que o acumulan nas raíces e hai plantas que forman bulbos para acumular esa energía transformada, que é o caso da cebola. A cebola vai acumulando como o que lle sobra, fai a fotosíntese e vai como acumulando, é por iso engorda o bulbo, non? Vai como medrando. E despois, con esa energía, a cebola, se non a arrancáramos, facería o tallo floral e botaría as sementes e usaría toda esa energía ruchada para darlle de comer ás sementes, porque cando a flor da cebola está cas sementes, nese momento non ten follas, entón ten que quitar a energía de algún lado, de onde a quita, para iso a acumula no bulbo, por iso podemos comer cebolas. E por certo que onte fundaron a charla, a ver se vos digo. Entón, claro, se ti colles as cebolas porque cho dixeron na menguante ou na crescente ou na de non sei que, pero non te fijas no estado que teñen as cebolas, podela coller antes de tempo. Que significa? Que cando unha cebola entra en senescencia, esa palabra é bonita, pero vou a explicar esta semana no vídeo, o que fai é colle todos os azúcares que quedan nas follas, recollos para dentro, para o bulbo, pero iso fai no cando ela quer, cando ela ve que cheguín ao final do meu ciclo, cando ela o sinte. Recolles eses azúcares e metes abaixo no bulbo. Se ti quitas a planta antes de que faga a senescencia,
É verdad que a cebola podela comer igualmente, é verdad que a cebola vai che valer, pero a cebola non vale para enrastrar porque che pode pudrir. Pode che jomar antes de tempo, porque non deixastes que secara de maneira natural o pescoso. O sea que, con todo isto, quero dicir que a cebola deberías de deixala que doble o seu lazo de maneira natural, que cando lle toques ao pescoso non sea duro, que estea casi seco de todo, e aínda encima, despois de arrancala sin sacarlle nin as raíces nin o lazo, as deixar a secar durante unha semana a pleno sol, para que acabara de pechar o ciclo ela sola, para ter unha cebola que se conservara ben, que aguante ben e que aguante o máximo tempo posible sin empezar a botar o grelo. Onte fun dar unha charla á Meixenda e regalaronme estas 4 cebolas. Foron collidas antes de tempo porque a charla foi onte e as cebolas recóllense pois en agosto, dependendo cando as plantaras ou de como lle vaya, recóllense en agosto. E o que non sabía é que en a Meixenda había un tipo de cebola que é típico dali. Non teñen aínda catalogado como... sí que a teñen catalogada como cebola da Meixenda, pero non a teñen aínda certificada como denominación de origen, pero están no camiño de. Regalarme tamén unhas pouquiñas semillas, un seguidor acérrimo, que non sei se está ahora aquí, porque faloume, trouxe unhas sementiñas da cebola, cousa que agradezo moito, cebola, esta, a da Meixenda. Cousa que vou a plantar e a coidar con moito mimo porque me parece unha cebola bonita, vou a probar a ver que tal, pero, bueno, pois xa que é unha cebola daqui é asegurada de que a semente é, porque a foi buscar a este centro que hai en Pontevedra que registra as sementes todas, tenas registradas, bueno, pois foinos a recoller aí. Bueno, dou unhas pouquiñas e xa vos direi. Bueno, nada, con todo isto marchounos a hora toda rapidísimo. Nieves Álvarez, mil gracias polo consello. Bueno, pois, Nieves, gracias polo consello, que non sei cal foi, pero a min pasouseme, porque... Ostras, Nusca, según entiendo ustedes, las mujeres debían hacer eso. Estouche falando de hai 50 anos, ou 40 e moitos anos, no que as mulleres eran relegadas a un cuarto lugar, a casa, a tareas del hogar e a sus quehaceres. Aquí vivimos a época do franquismo, as mulleres non tiñamos nin dereito, bueno, nin a votar, nin a ter unha cartilla do banco, nin tiñamos dereito a nada sin o permiso do home. Se eran viudas, tiñan que pedirlle o permiso a un irmán, e se non tiña irmán, son un fillo, home, varón. Senón a muller non podía facer nada. Iso é o que vivimos aquí en España. Non fai tanto, é o que pasa que a memoria tal. Bueno, Carliña, queríache dicir que non tuvemos suerte cos tomatillos verdes morados mexicanos, porque a plantiña que che deron a ti enjañáronnos era verde, non era violeta, pero onte outra muller na charla que fundar onte ali a Meixenda doume unha planta xa así grande de un tomatillo violeta mexicano. Teño xa plantadiño na horta, co calor que fixo co trasplante, co traslado no coche, que portouse como un campeón, eu tamén, porque en papino de agua, puxenlle sombra, e a verdad que os está genial. A ver se temos suerte, conseguimos o tomatillo verde mexicano violeta, e despois podo volver a darche sementes do de verdad, do violeta de verdad. Carliña, non desesperes, que enjaños sempre hai, pero vamos a conseguilo. Se existe, vámoslo a conseguir. Mulleres de profesión, sus labores. Era así, Celi. Nusca, os directos vinos todos en diferido. Vale, de camiño ao traballo. Moi boa semana a todas. Xavier, encantada, de verdade. Morro que gana de estar con vos. Teño que facer unha quedada, cando xa non faga tanto calor, porque a mí o calor patina máis neuronas. Con calor non me gusta andar por aí moito. Así que, nada, xantiña,
Moitísimas gracias por estar aquí comigo outra semana máis, e que non me cansarei de dicírvolo. Vamos a aproveitar este mes que só nos quedan 3 directos, despois en agosto xa descansamos. En agosto xa podemos ir á playa todo o mundo, descansamos dos directos, eu seguirei poñendo vídeos, e esta semana prometido, o sea, prometiño agora mismo aquí en directo a todo o mundo, así que teño que facer eses 2 vídeos. E vémonos para a semana. Gracias por acompañarme, por estar aquí e por conseguir facer que o meu canal cada día medre máis, porque vamos aumentando pouquiño a pouco, lentos, pero moi seguros. Estou contenta, así que gracias. Cuidádevos moito e portádevos ben. E, sobre todo, sede felices.